Espero que a súa estancia en Raguajpurtala sexa agradable. Ordenei a garda que buscase o seu can. Ano atopar a xiña, non se preocupe. Pronto saberemos del. Veña, fillo, bule, é a hora da túa clase. Oh, por brama! Meu pai e meu irmán tolearon, e en ambos os dous casos, xusto antes de acontecer esa desgracia, escoitouse esa música diabólica. A menos que o quitemos do medio, encargo meu de... Xa avisei os nosos amigos. Estarános agardando un coche ao chegarmos. Hei me encargar del en Inglaterra. Volvase en falta ao solpor, de acordo? Por certo, a onde quere ir vostede? A Illa Negra, non podo permitilo, diso nada. Vostede non volverá e eu perderei a miña barca. Ai, non, Xesús, pero que pasou? Isto non pode ser certo. Non sei como puido pasar, circulaba a modiño como sempre, cando de súpeto, tan parrampán, un ruido terrible. Despacho do coronel Spons, diga. Está ben, direi. O avión acaba de despegar, coronel. Tiña vostede razón, Tintín e Maisjado que están a bordo. Entendido, heime encargar persoalmente. Sí, coronel. Maha Brujei. Ta Walker. Arumbaya Wombru. Mata Mongwal. Macoco tuasa forno mabrou remade o. Pérez Mabrou Tanao. Ta Wombron. Nawi Wan Nono. Podo lle axudar en algo. Aquí ten o menú. Os lavabos están ao fondo do corredor. Madi Oriskar. Eu sei falalo un pouco. Así que o cetro de o tocar. Mas queriste sempre non o tocar. Vou avisar no palacio. Detedeo. Nemeano mansinoco. Piu, aba, dígame neoto unoto. Saíbe estar ben. Queres que eu leva a súa mochila? E é ti ser moi malo. Come los ollos e mans de homes matados por el. Nos marchar. Oh, non, desgraciado, debes cumprir o teu deber. Leva a mensaxe, Milú. Bah, a mensaxe pode agardar, pero un oso como este non se atopa todos os días. Acórdate de Tintín, Milú, Tintín. Sen dúbida recoñeceron a voz da famosa Bianca Castafiore. A cantante chegou hoxe a San Teodoro, Sudamérica, acompañada como é habitual pola súa fiel doncela Irma e por Igor Wagner, o seu pianista. Para cuidar das súas xoias, aseguradas en varios millóns de dólares, os detectives Hernández e Fernández séguena en todos os seus desplazamentos. A señora Castafiore incluirá no seu repertorio a área das xoias, como ten por costume. Onte pola noite detiveron a Bianca Castafiore en Tapiocápolis, capital de San Teodoro. A cantante está acusada dun complot contra o xefe de Estado, o general Tapión. Boas tardes, señores. Manolo sufriu un pequeno accidente. Eu chamome Pablo, son o seu sustituto. Permíteme. Encántame esta música. Ah, moi interesante. Un cargamento de armas pro xeque va a Beler. Deteñan este individuo. Misión cumprida, Mulpachá. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Auxilio! ¡Socorro! O marqués de Gorgonzola. Psst, pero, psst, selo meu nome, Piotr. Psst, cuidado, a navalla, a navalla. Todo o temón a estribor.